todos, seguimos a continuar co consultorio que deixamos a medias o outro día. Outro día falábamos das preguntas de educación, hoxe imos a continuar con Sergas e con Xunta. Por lo tanto, pois nada, imos a proceder a responder as dúbidas de Sergas e Xunta e outras especialidades que tamén nos preguntades nesta nova sección. Pois agora mesmo para fisioterapia do Sergas temos dous grupos en Coruña. Un sería os sábados pola mañá, de 10 a 2, e outro sería os venres pola tarde, de 4:30 a 8:30. Estas clases pois son presenciais, podelas seguir en directo, en streaming, e tamén as poderías ver en diferido durante 6 días na nosa aula virtual. Estes dous grupos serían para preparar a OPE do Sergas de 2020 e 2021, que suman un total de 50 prazas, 30 de 2020 e 20 de 2021. Polo momento solamente temos tres ofertas, que son a de 2019, 2020 e 2021, que convocarán as 703 plazas que suman esas tres ofertas, convocarán as todas xuntas. E polo momento estamos aínda á espera de convocatoria. Para esta especialidade, nos nosos centros teríamos varios grupos, que serían dous en Coruña, un en Santiago e outro en Lugo. Polo momento para C1 temos unha oferta de 120 prazas, que resulta de xuntar as plazas ofertadas en 2020 máis 2021, e polo momento está pendente a convocatoria. O mesmo para o auxiliar administrativo, que xuntan a oferta de 2020 e 2021, e sumaría un total de 165, tamén pendente de convocatoria. Para o auxiliar administrativo do Sergas, agora mesmo hai unha oferta de 2021, na cal saíron publicadas 155 prazas, aínda que estamos pendente de convocatoria. E para PSG, polo momento non temos ninguna oferta pendente, polo tanto non hai ninguna praza ofertada. Polo momento non estamos a preparar nin para a Xunta nin para o consorcio, ainda que sí que para o consorcio saíron 28 prazas ofertadas. De todos xeitos, se alguén de vos está interesado, pode contactarnos por privado, e se en algún momento formamos grupo avisámoslo, sin compromiso ningún. E o que sí que estamos preparando sería para a enfermería do Sergas, que saíron ofertas en 2019, 2020 e 2021, que son un total de 1070 prazas. Neste caso sí que prepararíamos, e poderíades seguir as clases tamén presencialmente, en streaming e en diferido, durante 6 días na nosa aula virtual. Para a Xustiza agora mesmo temos tres especialidades ofertadas, que serían Xestión Procesal, que hai 1247 prazas, temos Tramitación Procesal, que son 1863, e para o Auxilio Judicial, que son 1465. Todas estas prazas suman das ofertas de 2019, 2020 e 2021. E o que nos preguntas en canto ao proceso selectivo, para a Xestión Procesal serían tres exames. O primeiro serían 100 preguntas tipo test máis 4 de reserva, o segundo serían 20 preguntas tipo test sobre un caso práctico máis 2 de reserva, e o último sería contestar a 10 preguntas sobre calquera aspecto do temario desta especialidade. En canto á tramitación procesal, aquí teríamos tamén tres probas. A primeira estaría composta por 100 preguntas tipo test máis 4 de reserva. Logo, o segundo examen serían 20 preguntas sobre un caso práctico tamén tipo test máis 2 de reserva. E o último sería un exercicio práctico sobre un procesador de textos de Microsoft Word. Tamén serían preguntas tipo test. E por último, en canto ao auxilio judicial, simplemente contaría de dúas probas. A primeira tamén serían 100 preguntas tipo test máis 4 de reserva, e a segunda proba serían 40 preguntas sobre un caso práctico. As de concurso sería a mesma para as tres especialidades. Podería sacar un máximo de 12 puntos por títulos e grados académicos, un máximo de 7,5 por cursos de formación, un máximo de 14 por exercicios dos procesos das convocatorias de 2015 e 2016 en calquera das especialidades de Xustiza, e despois daríamos 33,5 puntos polos servicios prestados como titular, interino ou sustituto en calquera dos corpos da Administración de Xustiza. Hola a todos. Veña, non me fagas rir, que hoxe venho motivado. Unha oferta de... Agardamos, joder. Empezamos xa outra vez. Vale, entonces...